No libro, os escritores e escritoras galegos estamos a soñar o futuro deste anaco da humanidade que fala en galego. No libro traemos sobrevoando os séculos a memoria colectiva dos que amasaron o barro humano que somos hoxe. Eles tamén nos soñaron e escribiron libros habitados polo que de máis fermoso e solidario nos constitúe e permanece. Os libros terman de nós nos tempos de incerteza, son cálido alento cando vai frío na vida, dannos as palabras que recén nacidas construen a verdade do humano, que son unha caricia para a alma. Os escritores e as escritoras pasamos a vida a poder apreixar do mundo a beleza do humano e con ela a sandar a dor de ser. Somos constructores de esperanza, que acrisolamos en libros eses seres vivos que nos chaman desde os andéis das librarías, eles que habitan nas bibliotecas e gardan os nosos soños, eles que nos levan da mao para nunca nos perder por los camiños de retorno a casa. O libro é portador de sabeduría de todas as formas de coñecemento, tamén de nós propios. Ten a capacidade de derrotar a ignorancia dos que nos negan. Fainos ser activamente belixerantes fronte aos que nos queren roubar o futuro do noso idioma. Hoxe, desde a Asociación de Escritoras e Escritoras en Lingua Galega, máis ca nunca, reivindicamos diante das institucións responsáveis a centralidade do libro nas políticas culturais e convocamos o apoio unánime ao libro, ás bibliotecas, ás nosas librarías, as escritoras e escritoras que nun día como hoxe anunciamos que nunca nos han derrotar a esperanza tamén no futuro do libro e do noso idioma.